O Concello de Rianxo conmemorará o Día Internacional de Visibilización das Persoas con TEA con diferentes actividades para os pequenos, para as familias e para todo o mundo que desexe sumarse. O día 2 de abril é o Día Internacional da Visibilización das Persoas con Autismo. O vindeiro martes, día 2 de abril, conmemorase o Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo que principalmente eh, é para darlle visibilidade ás persoas que padecen autismo, TEA, para darlle apoio ás súas familias e recoñecer os seus dereitos. Por iso, dentro do Concello de Rianxo, quixeron involucrarse e amosar o seu apoio. Queremos que eh, desde o Concello de Rianxo nos debemos comprometer con esta causa, é eh, tal como se aprobou no pasado pleno do mes de febreiro eh, por unanimidade de eh, todas as corporacións eh, Rianxo súmase á iniciativa Light It Up Blue, Ilumina o de Azul, polo que o próximo 2 de abril iluminaremos a fachada do Concello de Cor Azul e querendo desta maneira eh involucrar e concienciar a veciñanza de Rianxo, Ademais da iniciativa de iluminar o Concello, durante o día de haberá distintas actividades. Principalmente eh, o que queremos é conseguir eh, unha visibilización e unha concienciación eh, de toda a veciñanza e eh, que isto sea un punto de partida para que a partir de, de agora eh, se, se planifiquen e se organicen máis actividades deste tipo. Empezaremos o día o día 2 eh, coa apertura destas xornadas eh, con, bueno, leeremos un pequeno, un pequeno manifesto manifesto e eh, a colación de, bueno, de ese día eh, visibilizarase un pequeno vídeo eh, para darlle tamén eh, ese punto de, de visibilización Ademais, ás cinco e media da tarde haberá dúas actividades simultáneas unha para os pequenos, atendida por profesionais de apoio e un cafetea para as familias coa colaboración de Ágape. Para actividades rapaces, o Concello conta coa colaboración da Clínica Neuralmente e a Ludoteca Agarimo, quenes realizaron as actividades. Como que están moi coidadas tendo en conta un pouco cara as persoas no no espectro e eh, que sexa un entorno que falábamos, non, sensorialmente amable, eh actividades que as que poidan disfrutar, que as que eh eh todo este, está aberto, bueno, é importante tamén decir que está aberto para para toda a rapazada, todas as familias eh, sí que un pouco se pensaron eh, para, para as persoas con TEA, pero eh, eu creo que sería incluso pues, enriquecedor que, que todo o mundo, porque para iso é eh, ao final a concienciación. Eh. O día 10 terá lugar tamén un faladoiro ás 6 da tarde e finalizaránse as actividades o día 12 pola tarde. Pecharemos as xornadas eh, con a actividade de perruna organizada pola empresa COCAN, eh, previa inscripción. E tamén teremos eh, un faladoiro, vale, seguimos ca, cas ca familias neste sentido, e pecharemos cun contacontos familiar eh, que conta con todas e eh, todos. Fora das actividades destos días, a Concelleira de Igualdade de Quixo destacará a colaboración e as accións por parte da Asociación Somos Rianxo. Desde a Asociación Somos Rianxo eh, súmanse como cada ano a esta campaña de visibilización do autismo que eh, farán eh, colocación de distintos cartaces nos seus escaparates con decoración en azul farán un reparto de marcapáxinas ca a simboloxía deste ano que é o símbolo do infinito é o máis importante que eh, comezan coa colocación de distintos pictogramas eh, nos, nos seus establecementos eh, diferenciando a panadería, ferraxería, eh, perruquería, o establecemento que sexa, e quedarán de maneira permanente